tal, señoras e señores? Son as 6:32 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando aquí en directo na Televisión de Galicia no Voltas co Prato, e como cada tarde temos maravillosas receitas que nos enviades vos, os da casa, que enviades sempre ao noso Instagram receitas, e nos estamos encantadísimos e encantadísimas de que as mandedes todas as tardes, porque temos morea delas. Así que estedes todas penduradas no noso Instagram e tamén na web da Radio Televisión de Galicia. Como sempre dicimos, se as receitas é cousa vosa, os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Que pasa? Como estamos? Moi ben. Non me notades un pouco raro? Sí, estás moi yogurín, hoxe. Estou moi novo, verdad, Sí, hoxe? sí. Vas a darche un caramelo. No, sabedes por que foi? Equivocaches. Hoxe pola mañán erguíme e íbame a afeitar. Ás 12. Non, ás 12. erguíme, íbame a afeitar, moi emocionado, e collín a máquina do pelo e paseina sen o cabezal. Claro, sí, exactamente. Entón, xe tiña unha raya por aquí e díxome a moza, ahora tens que seguir. Pero como digo un amigo meu, graso error. Sí, graso error, graso error. Bueno, como se portaron os reis, Xulio? Porque temos un problema. A Begoña prometimoslle un machete e non temos. Pois a min trouxemos os calcetís e xa me avisaron que po ano non iba a haber calcetís, que subiron moito de precio. Vale. Sinto, Begoña. Xa, pois a outra vez, entón. Pero será que te portaches mal, tal? Bueno, trouxeron unhas bragas e uns calcetís tamén. Así que, nin tan mal. Sabedes o que vos trouxeron seguro? Unha receita. Imos ver que propón Rosa de Arteixo. Chámome Rosa. Hoxe vamos facer macarróns con chourizo. É moi fácil, están boísimos. Te poñemos unha tixola con unha culler de aceite de oliva e unha cebola, 2 dentes de allos, remexemos durante 2 minutos. Metémolo o chourizo, poñémolo o fego moi lento, metedemos o tomate, todo ben revolto, así 30 minutos. Poñemos abundante agua con sal, metemos os macarróns, unha vez cocidos, mezclamos o chourizo e todo un bon chorro de bechamel, e despois por encima colocamos queixo rallado. E metémolo no forno durante 10 minutos, sacádelo dali, tan boísimos. Como lle chamarías ti a isto? Porque para min é un macarrón xigante. É un cotovelo. Que? Un cotovelo grande. Chámase cotovelo? Cotovelo, sí. Para min é un macarrón, non? Eu sabía o nome, pero non me acordaba. Macarrón de cóbado. Sí. Sí, é como o cóbado, non? Sí. Lumaconi se chama eso. Que diso? Sí, ves como sabía o nome? Cotovelo lumaconi. Lumaconi. Cotovelo en Galicia. En Galicia é cotovelo. Bueno, pois Galicia Rosa... macarrón. En Galicia é macarrón. Rosa propoñía macarrón con chourizo, pasta con chourizo, concretamente, que é algo riquísimo e, ademais, é algo que todos probamos, polo menos, na época de estudante ou no colexio, que facían moito nos comedores escolares, non? Sí, é verdad. Que vas facer ti? Eu vou facer algo un pouco diferente, vou facer macarróns. Ajá. Vou facer macarróns grandes, pero vou a facer... Vou non rechear. Gustoume, como dixo, vou facer algo diferente, vou facer macarróns. Grandes. Grandes, son grandes. Eu vou facer unhos grandes. E vou nos facer recheos cunha bechamel de espinaca. Un pouquiño de panceta que vai ir ao final e uns piñóns. Moi ben, é o noso queridísimo Xulio Mato de Silleda, Xulio Macarroni Silleda. Pois non vas creer, pero vou facer o mismito que Rosa. No! Te lo juro. En serio? Vou meter un poquinho de tociño a maiores, pero pouco máis. Vas ser girado? Xurocho. Xa verás. Xulio Xúramo. Xurocho. Boa, pois... Xulio Xurón. Xulio Xurón vai cociñar o que di a xente da casa, así que estamos moi sorprendidos. Xulio, por favor, procede. Eu quedo con Begoña Vázquez. Moi ben. Veña, toma Pois mira, o primeiro que hai que facer... Botámolo. Sí, podelo botar. Sí? Hai xente que lle bota aceite á pasta para cocer. Eso non se fai. Eso aos italianos parecelle fatalísimo. Moi mal. Non se fai. É que non ten sentido. Para que? Vale. Ten sentido ningún. Vamos a aprender a cocer pasta, porque é algo que moitas veces nós na casa, eu, por exemplo, collo os macarróns, veña, ceibo os macarróns aí na auga fervendo, botolle sal, aceite, non. Mira, a pasta coces en auga con sal. Nada máis. Nada máis. Como se fose o marisco, casi. Os minutos o que se dice o fabricante, onde porque hai espagueti, tallarín, depende que pasta sea. Vale. Hai algúns que tardan 4 minutos, 5 minutos, 7 minutos, 13. Esta pasta tarda un pouquiño máis porque é unha pasta un pouquiño máis grasiña. É gordiña. Entonces tarda un pouquiño. Entón, o que che pon na bolsa, non? O que che pon na bolsa, por exemplo, esta son 11 minutos. Vale. O que teñen que cocer, vale? 11 minutos. Entón, estes tardan bastante máis que os outros. Sí, claro, a ver, hai... Os máis grandes, claro. Uns pluma destes poden tardar uns 7 minutos, máis ou menos. Estes son os de toda a vida. Son os de toda a vida.
son os que miña abuela guisaba e deixaba na cociña de ferro ali. É verdade. Botaba as 9 da mañá e comía as 2 da estaban tarde. todo o día aí, Sí. Este non nos quere. Desfacíanse? Non, non. Era para enseñarche que estes eran de 7 minutos e estes son de 10. Vale. Nada máis. Que máis? Dentro deles vou facer unha bechamel. Mira, vámonos a cambiar de pota. Espera, Aquí, déxame darlle dalle aquí. lume. Canto lle poño? 7? Sí, ponlle o 7. 7 e medio, veña. E aquí vamos a facer unha bechamel que vamos usar, pois unha bechamel un pouquiño potente para que nos quede duriña para rechealos. Vamos a usar unha 100%, que son 100 gramos de manteiga, 100 gramos de fariña por 1 litro de leite. Vale. A ver, na casa, atención porque me estou perdendo un pouquiño. Vamos a facer unha bechamel 100%. 100%. Exactamente. Iso quere dicir que leva 100 gramos de manteiga, Exactamente, 100 gramos de fariña 100 gramos de fariña, e 1 litro de leite. E 1 litro de leite. Si somos poucos na casa, facemos medio litro. Si somos moitos, facemos 3 litros. 3 litros. Ya está. 3 litros serán moitos, ou de bechamel. Home, non? si é moita xente, pero bueno, Ben se bebe. hai que rechear. Ben se come. Claro. Por certo, quería dicirlle á xente que está na casa, que nos está vendo todas as tardes na televisión de Galicia, no Alto Escoprato, que nos chamen. Vai aparecer aí o teléfono, por favor, marcado o teléfono, chamádenos e comentade como lle chamades vos ao macarrón, porque teñen diferente nome, non? Dependendo un pouco Sí, da zona. depende de onde É curioso, O macarrón que a pasta é italiana, non? Todos a Sí. coñecemos por Italia, pero en Galicia ten diferentes nomes. Sí, dependendo además da sempre se lle poñen nombres así curiosos. Sí. Manolitos, cotobelos, Manolitos. cóbados, sí. Calzoncillos. Sí, sí. Calzóns tamén. Sí. Sí. En serio, Xulio? A eses chamanlle calzoncillos, os máis pequenos. Pois, por favor, chamade e contádenos como lle chamades vos aos macarróns ou a pasta en xeral. Imos con Xulio, ti quedas aquí Moi picando, bien, non? feito. Veña, marchamos con Julio Mato, 664-481-3419. Pois mira, eu xa teño aquí a pasta cocendo. Ti tes dos macarróns normais. Eu teño os macarróns Os picos, normais. os Os de macarróns, toda a vida. a pasta tiburón, que se A chama. pasta tiburón. Eso, se queres buscar Pasta no supermercado, pon quenya. Quenya pasta. Se queres buscar no supermercado é a pasta tiburón, que é o... Vale. O codito, ese é o Sí. codo, este é o cobadito. Perfecto. Bueno, entón teño cocendo. Esta, en 7 minutos, queda o dente. Entón, vamos a sacar un poquinho antes. A min gusta o dente. Sí, pero vamos a sacar un poquinho antes do dente, Vale. por qué? Porque vamos a terminar de cociñar despois. Vale. Mira, entón aquí teño un sofrito que teño cebola, vou a botar pemento verde, un poquinho de tomate cherry, un poquinho de tomate triturado, touciño Vale. e chourizo. É curioso porque os macarróns con chourizo que facía eu na universidade cando estudaba xornalismo, Sí. cando ia estudar algún día, era Sí. pasta e chourizo na máis. Claro, e serviría para alicatar o baño, seguramente. Sí. Non? Sí. Sí, Alicatar o coñecendo- baño, despois xa non che facía falta merendar. Claro, Non? normal. Normal. No, pero digo que ti fas xa a versión ampliada. Con Claro. todo. No, si, eu fago un sofritiño porque isto, a ver, este é un plato moi rico. Rosa decía que lo que fai é cubrilos de bechamel e gratinar no forno. Eu vou mesturar todo este sofrito ca bechamel. Vale. E despois vou mesturar todo ca pasta, vou integrar todo e despois eso é o que vou gratiñar. Pois vamos chamar a nosa convidada de hoxe a ver que lle parece a bechamel que está facendo Xulio. Que pase, por favor, Rosa D'Arteixo. Un aplauso para ela. Boa tarde. Hola, Rosa. Hola. Que tal, como estás? Boa, moi Estás ben. ben? Sí. Estou ben, ben. A pasta a min é que me volve tolísimo. Ai, Encántame a tamén, pasta. tamén. Encántame que traes unha receita que é pasta con chourizo. Porque é algo que todo o mundo comeu, non? Na casa. Que che parece que está facendo Xulio? A ver, Xulio, conta. Mira, estou facendo algo moi parecido á tua receta. Sí, só que Entón, lle meteches pimento. Meteñe pemento, vou meter un poquinho de tomate triturado tamén. Triturado. Pero o que fago é integro todo. Mesturo despois a pasta, co sofrito, co touciño, co chourizo. Chourizo, ok. Eu, en vez de facelo por capas como farías ti, eu vou mesturar todo. Vale. Por qué? Porque vou integrar incluso o queixo tamén. Porque o que quero é que ese queixo se mesture ca bechamel e que nos faga esa gochada que nos gusta. Que a pasta parece que cando se sirve, canto máis estira o queixo, máis apetecible está. Sí. Home. A min gusta, é que a min como sabedes que me gusta moito o queixo, a min a pasta canto máis queixo teña sempre, Máis rico, sí. máis me gusta. Home, claro que Pero é sí. que lle boto o Tamén. queixo dame igual o tipo de pasta que sexa, o sea, eu botolle queixo sempre. Sí. Entón despois entendo que o vas gratiñar, non? Sí, sí, sí. Sí, hai Para que rematar. gratiñalo, sí. Porque ti Sí, sí. falo así, Eu contabas na fago receita. así. Sí? E lle pos unhas nociñas de manteiga por encima da esa. Non lle fales de gratina. No, Non lle fales de manteiga a Ahora, Xulio. A min berrame se boto moita manteiga, entón pues vou botar aceite de oliva hoxe. Bueno,
No, pero sí que está rico, non? Con un pouco de manteiga por riba. Sí, son unhas nociñas pequeniñas para que o... Axuda a gratiñar tamén. Sí. Exactamente. Para que se derreta aí este un pouco Se máis. derrete e brilla un pouquiño máis. Que rico. Vamos ver o que está facendo Begoña, mentras tanto. A ver, vente por aquí, Rosa. Vamos ver. A ver. Pois eu estou xa no proceso da bechamel. Estou facendo unhos macarróns recheos, así un poquinho máis grandiños, e vou rechear cunha bechamel de espinacas. É dicir, nin os teus macarróns, nin a túa pasta, nin o teu chourizo. É para que aprenda cousas novas. Sí. Pero bueno, a bechamel era 100%. 100%, sí. 100 gramos de fariña por 100 gramos de... Espera, que o sabe. Que era 100 gramos de fariña, que máis? 100 gramos de fariña, un medio litro de leite, bueno, depende, un litro, bueno, Un sí. litro de leite. E outro 100 de manteiga. De manteiga, claro. Sí, Era así que lle exactamente. bota manteiga, non como Xulio. Ves? A súa bechamel. Era Ai, así. que a dieta ahora é 4 kilos. Que va, no Nadal? Que dis, Rosa? Que dis, 4 kilos? Día canto gordache ti, cañotas. 4 kilos. Eu non sei. 4 esta noite boa. Bueno, ti por moito que engordes. En noite boa eu apliqueille moito, Comín moito e comín de todo, pero bueno, en todos os xeitos é para levar mellor a Costa de Xaneiro. Home, sí, Entendo. claro, sí. Porque é mellor non Porque va... ahora, claro. Claro, ahora a Costa de Xaneiro dis ti, pois apetéceme seguir xa comendo. Non, Xa pa vais que aos arroullóns. Pa que vas parar agora, non? Así xa vas rodando a costa para baixo. Bueno, ademais é un prato que non é caro de facer. No, verdadeiramente non. Despois dos gastos do Nadal, que a xente gastaría moito na cociña, non, na comida. E tanto. Ti gastache moito, Rosa. Millón non so digo. Vale. Pero non pensalo. Sí que me vas ter que dicir unha cousa. Vendo as dúas receitas, cal crees que é a que máis... A ver. A que máis chama? A ver, esta non a provei, Vale, digo xa verdade. vale. Alimento, eu creo que esta leva un pouquiño máis. De alimento. No, bueno, quero dicir, leva Si, o sofritiño... o sofrito, leva o touciño, leva o chourizo, leva... A bechamel. Bechamel, Vela leva como máis pimento. contundente. Máis contundente. Vale, perfecto. Esta é mellor para ahora, para... Pa ahora, claro. É mellor, a pesar dos 100 gramos de manteiga, é mellor, non? Co ben que iba, Rosa, co ben que iba. Bueno, Rosa, pois a ver como vai o asunto, como se Veamos. resolve todo. Tenche que pedir que vayas á zona de sufridores, á cara cadeira, vale? Vamos alá. Veña, un aplauso para Rosa Arteixo, que está con nós con a Volta Escoprato. Ai, Xulio Mato. Bueno, mira, Cociñando cañotas. touciño entrefebrado aquí, Pois na mira, Volta Escoprato. non lle botei nada de sal. Ajá. Por que? Porque o touciño xa está salgado. No, o touciño está ao punto de sal. Aí. Pero, para ligar despois a bechamel vou utilizar parte da auga da cocción. Ah, vale. Entón, como xa ten sal, vamos a esperar a botar esa auga e a facer a salsiña para corrixilo despois de sal. Vale, perfecto. Vale. Claro, porque esta auga xa ten sal de cocer a pasta, non? Eso é. Entón entendo que o que faz é... É que a auga de cocer a pasta eu utilizo sempre despois para salsas da pasta. Perfecto. Porque mantén parte da fécula da pasta e, bueno, Sí. dalle, sempre lle aporta sabor. Como ves? Bo. Vai collendo alegría, non? Ai, alegría ten, Oh, que maravilla, Claro, eso é. A recende moi ben, está moi rico. Bueno, A ver, pois ti isto, o que non é... Dietéticamente non é moi saludable, pero así Bueno, de vez en tampouco cando... é malo. Non nos vamos meter ahora na carga calórica. Para pegarse un homenaje de vez en cando É está que ben. vai cortando aí, vai picando o chourizo, que voulle contar a Galicia 4 cousiñas sobre a pasta. Porque a pasta en Galicia xa estaba moi presente, señoras e señores, no século XIX. E o gran picadillo xa nos ofertaba algunha receita. Pero foi a mediados do século pasado cando os macarróns con chourizo se fixeron moi populares. Mesmo hai recetarios internacionais que lle chaman macarróns á española, cousa bastante curiosa. Durante un tempo este prato perdeu algo de prestixio e asociouse a cociñas humildes ou comedores escolares, unha mágoa. Sexa como for, esta preparación axudou a introducir a pasta na nosa dieta habitual, un invento que, por certo, atención, consomen en Italia dende hai máis de 2000 anos. Sí, escoitastes ben. No tempo dos romanos xa falaba Cicerón dunha deliciosa pasta alargada que chamaba o laganum, un parente afastado pois dos espaguetis, tallarins e moitas outras variantes. Sexa longa, curta, fresca ou rechea, a pasta ben cociñada é das cousas máis ricas que hai. E sí,
as receitas de hoxe son do melloriño. Tomade nota, ou se non sabedes que podedes facer, consultar o noso Instagram. Vai aparecer por aquí o noso Instagram. Así que non se vos escapará ningún detalle. Entrade no noso Instagram e tamén na web da Televisión de Galicia, porque están aí todas as receitas penduradas. Recordade, vamos con Begoña. Begoña. Hola. Touciño entrefebrado. Sí, eu casi non dou dito, touciño entrefebrado. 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 O touciñador que entouciña. No, xa estamos. No, aí xa no. Vale, a pasta xa coceu. Xa Pasaron coceu, 11 sí. minutos, foron 11 minutos de Sí. maxia da televisión. Sí, e temos a bechamel tamén aquí xa preparada. Vale. A Ves, con bechamel. espinacas, e por fixenlle tamén un sofritiño de... Vale, entón a bechamel o que faz é metela nunha manga pasteleira. Sí, se non ter manga, podelo facer cunha cuchara, que tampouco pasa nada. Bueno, pero se tes manga Se tes pasteleira manga, non millor. tes problema ningún, non? Valo botando Sí, así. vámoslo botando, vamos recheándoos. Vale, perfecto. Quedan moi guais, podelos meter ao forno, podelos gratinar ao forno, pero eu non vou optar por esa opción. Mira, unha pregunta. Dime. Cando rematas de cocer a pasta, Sí. tes que Enfríala. deixar claro, enfríala con auga Eu a ou deixala enfriar. veces, se vai directamente a unha salsa, xa uso directamente. Fago o mesmo que Julio, aproveito un poquinho desa agua de cocción e remato esa salsa. Estás falando de mí? Con- Estás de acordo conmigo, lo? Estaba falando ben de ti, que é unha Sí, cousa estou de bastante acordo ca curiosa. técnica, que é fel. Non Xa me contigo. parecía. Vale, entón, e se non con auga non a enfrías. Eu normalmente non suelo enfriala con agua, únicamente que vaya a ser para facer unha ensalada de pasta. Ah, vale. Entonces sí, aí sí, pero se non, pois... Pero Mellor- cola, sí, quer decir, cando rematas Sí, ca auga, cola. escúa un Non. pouco e boto directamente xa na salsa que estou Cola facendo. aí todo. Sí, vale, Sí. vale. Aí está. Sí. Para que cae todo. Vale, moi ben. E agora vexo que tes touciño por aquí, Sí, un pouquiño, para darlle unha gracia. para unha gracia. Sí. Vale. Pois mire, xa que estou contigo, Sí. ahora vou facer a pregunta de concurso. Sí. A quen se lle pasou pola cabeza non utilizar chourizo? A quen se lle pasou pola cabeza cociñar pasta con espinacas? A min, E ti es? Begoña Vázquez. Como? Begoña Vázquez. Quen cociña pasta con espinacas no Voltas co Prato? 50 euros en xogo, por favor. Chamada ao Voltas co Prato que imos repartir cartiños esta tarde de luns 9 de xaneiro. Sí, xa empeza un troido, Sí, claro. Xa estamos nel. É Eu que xa estou a- nel. É que claro, a xente agora non o sabe. Pero nós no programa, unha vez que arranca xa o entroido, agora xa empezamos cas receitas todas de Eu xa de estou. porco, non? Hai que empezar con todas as receitas Hai de que porco. empezar ca Con cociña de todo entroido. entroido. Todo, Home. pam, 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 así, un tras outro. Sí, sí. Home? Vale. Estamos cheos de festas. Estamos cheos de festas. Será por festas en Galicia. Sí. Sigue recheando e despois unha vez que os recheas, que faz con eles? O que vou facer é vounos ir colocando na sartén, Vale. vou retirar o touciño e vounos ir colocando na sartén e vámonos a quentar con un poquinho de caldo de ternera. Por qué? Para que, Por qué? lle dé ese caldiño así rico con... Que rico, non? Claro, Que eso está rico, buenísimo así. Que rico. Chamada telefónica, alguén quere gañar 50 euriños. Vamos alá. Creo que imos a Monterroso. A Monterroso. Elba de Moi ben. Monterroso, que tal? Boa tarde. Bo sitio. Hola. Como estás? Boa tarde. Estamos vendo uns... No, xa no. Debía ser. Bueno, que che parece o que está facendo Begoña? espectacular, ten que estar eso boísimo. Non comprobei como fai ela, pero ten que estar boísimo. A verdade é que Gracias. ten un aspecto maravilloso. Eu estou no ben... De feito, estou desexando fachado. que acabe o programa, non por rematar o programa, sino por comerlle a pasta a Begoña. Entendes? Claro. Hombre, gracias, Non, hombre. non, a de Xulio tamén a probarei, que tamén está rica, pero claro, a de Begoña nunca a probei. E a de Xulio como a estás vendo? Que che parece a de Xulio? A de Xulio tamén ten que estar boísima. Xa, sí, ademais, supoño que macarróns con chourizo sí que os probarías algunha vez. Además, sí, además eso é potente. Eso Hombre. esa é potente, ves? Esto É é... potente, Esa é sí. potente, sí. Ui, ¿Ves Pena- cómo se está empezando a espesar? Ahora tan pronto sí. ferva. pena que non o poidas cheirar, Elba. Bueno, parece que me entra aquí pola ventana un poquinho así de... Mandamos de así, aroma, sabes? mandamos por Monterroso, así, o cheiro. Veña, por 50 euriños, vamos alá. Quen cociña pasta con espinacas? Begoña. 50 euros que van para Monterroso, para Elba. Asustáchesme un pouco, Asustáchesme un pouco aí cando os dubidaches. Hubo un silencio aí complicado, No. Tiñalo Pasa claro. que- Sí, tiño claro. O que pasa é que as líneas telefónicas non andan moi ben, me parece. Vale, moitísimas grazas, Elba. Mandoche un bico gigantesco, vale? Bueno, pues un saúdo Veña. para todos vos. Chao. Veña, Chao. chao. Ai, Xulio Mato. Mira, cañotas, eu xa tiña aquí o sofrito, Ajá. o touciño, o chourizo.
botei un poquinho de fariña, o tomate triturado. A fariña foi para espesar, non? Eso é, un poquinho de leite, sí, para facer a bechamel. Un poquinho de leite, e agora aligerei todo ca auga da cocción da pasta. E agora xa temos nun punto que é como unha salsiña, como ves. Sí. Ves? Sí, sí, xa está máis espesa. Eso é. Entón agora vamos a botar aquí a pasta, que xa temos cocida, que eu cocina, na enfriei, pero botei un poquinho de aceite para que non se apelmazara. Mi madriña. Por Señoras eso e saquei un señores, que poquinho maravilla. antes, porque ahora con este calor que ten aquí, vais a nos facer un poquinho máis. Entón, botámosla así. Por iso sacaches antes, Por eso saquei un poquinho antes, e agora aquí teño unhas boliñas de mozzarella. Tamén lles vas botar? Que llevamos a ir botando, claro, para mesturar todo. Bueno. Maravilla gastronómica no voltas co prato, Neste caso é mozzarella, pode ser un queixo país, pode ser un queixo afumado, pode ser un queixo curado. Incluso queixo de Arzúa. Claro, eso xa iba incluído no país. Vale, entón, mira, ahora simplemente retiramos do lume. Que pasada. Remexemos isto. Boa, Galicia, cando se derrete ese queixo por aí, cando este ese queixo dando voltas por aí, vai haber un orgasmo culinario gastronómico neste plató. Orgasmo. Digo de verdad. No. No público está habendo desmayos. Non é broma. Mira. Hai un par de señoras e señores por aí que estaban mirando pa aquí con mala cara, dicindo, "Táme subindo unha calor por culpa do chourizo de Xulio", de verdad, Que pasada. Mira, está vindo fame. Ves, pero ahora esto... Mira como empeza a fundir, ves? Ves como empeza a fundir? E ahora esto va a ir ao forno, pero nada, 3-4 minutiños. Parece que me está empezando a dar algo aquí, no peito. Sí. Bueno, a xente da casa, non é caro de facer, queda bonito. No, é sencilliño. Farta moito, é moi fartón. Claro, é moi fartón. Por favor, tedes que facer isto na casa, Facede isto. Isto pode comer, 7 familias. E agora isto, levámoslo ao forno. A gratiñar. Tempo e temperatura. O forno a tope, co grill arriba, hasta que dore. O forno a tope, só por arriba, ata que dore. Gastar electricidade. Agora hai que gastar electricidade. Son 5 minutos. 5 minutos, non? Eso, 5 minutinhos máis ou menos. Ala, que maravilla. Pois veña, voulle preguntar, mentras tanto, ao público que lle parece todo o que está facendo Xulio. E máis, Begoña, vamos por alá. Primeiro vamos ir con Rosa, porque é a convidada de hoxe. A ver, hola, perdón. A ver, Rosa. Dime. A ver, Rosa. Ti tiñas unha receita un pouco así parecida a de Xulio, vamos dicir, non? Ou parecida a de Xulio. Pero non sei se a ti se queda co mesmo aspecto que lle estaba quedando a Xulio agora. Pois... teño que ver ao final. Teño que ver ao final. O que pasa é que o bechamel boto ya despois por riba de... Non a meto. Non a mestura, non a meto. Non a mesturo, non con eso. Poña por encima e despois poño o queixo ralado por encima. E o queixo quedache así por enriba, e cando despois o metes no forno queda así derretido, máis torradiño. Home, claro. Ai, Rosa. Rosa, ven a miña casa, que te invito. Por favor, Ai, sí. A mí se me fundes un queixo, tesme xa namorado. Bueno, pois veña. Con queixo fundido xa, namórasme para toda a vida. Vamos a preguntar á veciña que ten aquí á esquerda, porque eu creo que ela tamén debe saber algo de queixo fundido e mar de macarróns. Hola, que tal? Hola, buenas tardes. Como se chama? Rosa. Rosa tamén. Pero que acaba de pasar aquí? Non me digas que ti tamén funde o queixo. Eu fundo o que faga falta. A ver, gustan os macarróns a ti? A min todo o que sea pasta encántame. Ves, pásache como a min, Sí. Pásache como a min. E co queixiño ese fundido, espectacular. Sabes que estaría ben? Dime, contame. Que sorteasen aquí unha viaxe a Italia. Ui, ese sería xa cojonudo. Sí, sería, vamos. Lo más do Veña, más. para o programa 500 intentámoslo facer. Veña, pero tendernos que invitar a nós. Senón non... Pero levamos 130 e poucos, ainda. Ai, que caro. Moitas grazas ao público que temos hoxe aquí. Un aplauso para eles e para elas que son maravillosos. Gracias. Ai, Begoña. Que pasou? Que? A ver, que tes aí? Mira. Ai, muller. Que pintaza ten. É o caldiño de ternera. O caldiño de tenreira que dicías antes. Sí. O que faz é ilo bañando un pouco por riba, non? Sí, claro, darlle un cariño así por arriba. Darlle un cariñiño. Así non ves. Ves? Xulio, que? Tan bonitos, Tan bonitos? Sí. Sí. A ser congelados. Sí. Tróixenos antes congelados. Veñen xa así. Que maravilla. Isto non existe no congelador. Que aspecto, que aspecto, que rico vai estar isto,
Temos un problema, sempre temos problemas neste plató co tema da comida. Tens que sacar eso do forno. Digo que sempre temos problemas neste plató co tema da comida porque despois o equipo técnico sempre quere comer. Entón non sei o que vai quedar hoxe para os compañeros e compañeiras. Pois non sei. Eu creo que pouco quedará. Eu creo que pouco. Pero bueno, mira. Galicia, mirad esto, Galicia, por favor. Bueno, por favor. Ida podía gratiñar máis, pero... Pero está... Xulio, mira. Esa capiña que queda así, que como que calla así un pouquiño, sabes? Que queda... Ai, que maravilla. Que maravilla. Estou contento, Rosa, por favor, teste que levantar, ven para aquí, porque chegou o momento de que veñas probar. Ten boa pinta. Carrexo para lá, vale. E mentres ven Rosa, vente comigo. Vente, vamos para ali, vente comigo. Arrastrote, lévote para aquí. Poñote aquí onde vou poñer o plato, non, un poquinho máis aquí á esquerda. Aí, aquí, Xulio. Aí, sí, aí. Moi ben, aí. Ti ponte aquí que vas ter que probar. Aí está. Move un poquinho o plato para queimar. No, o plato. Eso, aí estamos. Moitas gracias, Rosa, que cañota non acaba de entender. No, cañota está moitas cousas, porque lle teño que preguntar á xente, quero repartir cartiños. Imos alá. Con que carnes acompaña os macarróns Xulio? Con touciño e chourizo. Con que? Con touciño e chourizo. Con que carnes acompaña os macarróns Xulio? Con touciño e chourizo. 50 euros en xogo, podedes chamar ao Voltas co Prato, vamos repartir cartiños hoxe aquí. A Voltas co Prato de Televisión de Galicia. Mima, como bota o arrecendo do chourizo, verdade? Hombre, que o chourizo é... Ai, mira que bonito, Rosa de Arteixo, mira. Tes aquí dous pratos espectaculares. Tes que probar. Tes, por un lado, a contundencia. Sí. Eu que sei, a enchenta de calquera festa gastronómica no plato de Xulio. E despois tes a preciosidade. Finura. A finura. De Ríos. Pratos Veña, Rosa. de Masterchef. Vai probando, anda, Rosa, vai probando. Dalle aí, a ver. Bueno, vou probar primeiro este. Vai probando das dúas que eu, mentres tanto, reparto cartiños como todas as tardes. Vamos alá. Noelia de Pontareas, que tal? Hola, boa tarde. Como estás? Ben, moi ben. Estás vendo as pastas que temos hoxe aquí? Correcto, é o meu plato favorito. É o teu prato favorito, a pasta? Sí. Pásache como a min, ves? Pásache como a min, que me encanta. A ver, a min o marisco, pero despois do marisco, a pasta. Ai, non, marisco para ti, para min a pasta. En serio? Bueno, pois mira, eu a pasta é o meu segundo favorito. Rosa, estás ben? Rosa, quer dicir... Rosa. Está dando envidia. No, creo que é para darche envidia, Non Noelia. podo dicir o que xintou. Sabes? Noelia, mira, vouche intentar dar 50 euros porque creo que aquí vai pasar algo no plató e prefiro que ti esteas na casa tranquiliña cando pase, vale? Vale. Veña, vamos alá. Con que carnes acompaña os macarróns Xulio? Con touciño e con chourizo. Sí, con touciño máis con chourizo. 50 euros que marchan para a nosa querida Noelia de Pontareas. Un bico enorme. Gracias. Veña. Un saludo. Boa tarde. Esto, mira, vamos solo mirala. Vámonos a mirar. Mira, Rosa, se queres... Cafame que teño. Mira, se queres, atrás... Mira, Rosa, atrás temos nos camerinos, hai un colchón e hai tamén un forniño. E ti podes quedar ali con todo o que queda aquí por comer e podes botar aquí toda a semana, Veña, vamos alá. Vamos alá. Rosa de Arteixo, que... Rosa. Rosa de Arteixo. Despois de todo o que acabas de probar hoxe, do que acabas de desfrutar, quen gaña o a Voltas co Prato do día de hoxe? Ai, que difícil é a cousa. Xa, pois, tenme que dicir xa, porque estamos de hora galega. Bueno, como isto fixen xa máis veces, vou quedar con este. Oi, Begoña! Gaña Begoña! Buenísimo! Moitas grazas, Rosa. Moitísimas grazas por estar connosco. Señoras, señores, non marchamos. Quedan agora coa actualidade, quedan con a hora galega. Veña, chao, ata mañá. A comer.